pisos, pero que pasa con esos animais que temos as 24 horas do día fora, que están nas eiras, que están nos terreos? Como podemos evitar un pouco que estén máis ao fresco ou evitar que pasen tanta calor? Perfecto. Bueno, estamos vendo que estes episodios de calor son cantidad de xente que está correndo por a mancha dos ríos. Sí, sí, sí.